silencios do corazón confiaba agachar a todo dos latexos sostendo a vida en vano. Pero, bueno, en todo caso, é un número moi significado de 5 décadas, moita xente, moitos docentes, moito personal non docente contribuíron a formar xeracións de mozos e mozas e ainda siguen contribuindo, que é o futuro da nosa sociedade. Está claro que a única ferramenta de escalada social que temos é de superación de moitos a dalo en outras zonas. Despois, paso o tempo, que a chegada da LOSE foronse cambiando, entonces o sétimo e oitavo de XB, por primeiro e segundo de ESO, foronse engadindo despois, paulatinamente, terceiro e cuarto. A administración foi tamén remodelando o centro, porque, claro, as aulas non eran suficientes. Entonces aumentaron esta parte de itinerancia, que é a parte de ESO. Pois creo que están aquí de maravilla. Entonces despois xa van ao instituto, pero xa son mociños, entonces xa levan unha formación. E nada máis, non teño nada máis que dicir, porque creo que xa se me están cruzando. Nos, as dúas, ademais, tivemos o privilexio de ser mestras e equipo directivo. Eu, por exemplo, un equipo directivo, nun breve tempo, intensísimo, con moitas sortes, con moitos erros, con acertos. Non é fácil, pero é un reto impresionante. No meu equipo, por exemplo, sí, estaba tamén encantada as persoas que te acompañan, porque realmente tú eres o director, pero o equipo
é o que funciona, o que te leva adiante, o equipo pequeno, que son os xefes de estudos, os secretarios, que todo se seguirse potenciando, entonces, e agora, vexo que exactamente igual. Entonces, para mí, que me impresionou, é un orgullo que isto siga así, que é un punto identificador do centro. E despois as outras persoas, como Carlos, que, como dicen en Pontevedra, pasei por ti, non me miraches, ti pasaches por todos nós, non? E nos conociches a todos, entonces, bueno, eres unha persoa que sí que coñece moito, e moito agradecemento. Molestando en tu faro subo dar razón, porque lo hace el lugar quedó. Inspiras un oráculo, viro teu armario, tan impecable, leo teu futuro colgado. Tamén é verdade, pero teño que recoñecer que fago unha emoción moi especial, porque non estou aquí só como alcaldesa, estou aquí tamén como antiga alumna. Como alguén que estudiou nestas aulas, que percorreu estes corredores, e que garda neste lugar algúns dos recordos máis importantes da súa infancia. Eu fixen aquí EGB. Rematei no ano 1989, que pasaron anos. Pero a miña relación, estos días recordando, empezou moito antes con este centro, cando tiña apenas 3 anos e medio. Daquela educación infantil, non se sabedes, moito non sabedes, non era obrigatoria. Polo cal, había uns cantos que chegábamos a este cole en taxi. Non sei se acordadevos algunhas das mestras ou non que estades aquí. Pode parecer un pequeno detalle, pero historias que me topa acordar, para mí, eso forma parte da miña memoria viva que hoxe estamos aquí a celebrar. Lembro con moitísimo cariño, de verdade, o comedor, os recreos, os compañeros e compañeras que algúns deles ora actualmente son amigos e amigas. Lembro tamén algúns mestres, non vou a nombrar porque sí que me lembrou especialmente este patio, que cando era nena a mí me parecía inmenso, non sei a vos, a mí me parecía inmenso. sobre todo para min. Onde está? A intervención do público, por favor. Yo primera. Sí. Está un micro para todos aqueles que queirades decir unhas palabras ou que querades distintas. Sí, pero quero dicirlo. Cando inauguraron o colexo, viñemos un montón de nenos de todos os pueblos, como dixeron, parroquias, e empezamos unha etapa neste colexo, entre elas fun eu. Viñen aquí por primeira vez, encontreime con moitos amigos que despois somos amigos de verdad, e fixemos toda unha vida, que conste que a min botaronme por maior, quero dicir, dixeron, mira, xa non podes estar mal no colegio, búscate a vida fora. Bueno, o primeiro día que viñei pai que acordo que ver tantos rapaces xuntos, sin per madre mía, onde nos viñeron meter. Claro, de vir nunha clase del pueblo, que éramos 16, 20 rapaces, había os de distintas edades, porque os profesores daquelas tiñan que dar distintas clases. Bueno, cheguei pai que ver tanto rapaz, casi que acongojado un pouco. Pero bueno, fomos adaptando. Eu acordo tres directores, o primeiro que era Don Luís, o primeiro director era Don Luís, que cada vez que daba unha bofetada na cara, quedaban marcados 6 dedos. Se me acordo que entrei naquela clase que se ve azul, era segundo. Eu empecé allí, cando entrei. E depois pasaronme a unha clase que había, donde estaba a dirección, donde estaba a secretaría, había unha clase que era terceiro. Esa clase daba clases unha profesora.
nun mundo, se eu vía chicos que parecían mozos, eu tan pequeniña, bueno, isto era un mundo diferente. Pero quero vos decir a todos, aparte de gracias a quen organizou isto, a quen fixo que celebrase desos 50 anos en 2026 e non en 2025, porque non sei que pasou, que todo se confabulou para que eu pudera estar aquí. Eu veño por vervos a todos, pero para ver o colegio, para recorrer o colegio. O corazón sigue vivo en todo isto. Gustaríame poder agradecerle a todas as profesoras, a todas. Non me acordo de todas ahora mismo, pero sí, como dixen, o 20 de diciembre de 1975 eu tiña Don Higinio de profesor. Acórdome perfectamente daquele día. Despois Doña Rosario en cuarto. Os alumnos deste centro. Bueno, non hai moitos. Exalumno nada que ainda non tes as notas. Queríamos dar as gracias a todos os profesores, os bons momentos que pasamos, moi bons. As boas anécdotas, as risas que botamos uns contra outros, pero bueno, sempre tenemos aí un bonito recordo deste centro. Empezamos dende 3 anos, e agora xa temos 16. Con Marta Francisco solo tuve unha asignatura que era valores, non sei para que servía, pero bueno, ali estaba, botábamos en conto. Despois, con Marta Casal sí que estuve máis tempo, moi ben tocando a flauta, o Titanic, creo que xa sei de memoria, de tantas veces que toquei o Titanic en todos os cursos, pero bueno. Se falas da flauta, tamén hai que falar de Ana, primaria. Esa foi a nosa pioneira. Foi a que nos encheu o corpo de música. Aquelas clases. A intención é o que conta. As clases de historia con Sonia. Home, deso non hai duda. Hai moitas anécdotas aquí, pero se saben a luz, eu ainda non me dieron as notas entonces. Alguén máis voluntario para decir unhas palabras? Non se me anima ninguén máis? Bueno, pois agora vamos a ver outra actuación de Gostei. Un forte aplauso. Respuesta a la cuestión. En el puesto de innovación. Mantenerla en salón. En la ciencia y en la ficción. Con la mente y el corazón.
a xente a que te ten que apoiar. Sempre me sentí moi apoiada polo Concello, incluso polos cociñeiros. O meu claustro, que pido un forte aplauso para o meu claustro. Hai que loitar día a día, e se non tens un claustro que te axude, non de nada vale que loites. Tamén un comedor, a xente do comedor, a xente da limpeza, é todo un engranaxe que se non funciona, non facemos nada. Se un alumnado, que temos aquí moito ese alumnado, se un alumnado que sea partícipe día a día do centro, tampouco non somos ninguén. Entón, agradezco a toda a xente que me axudou, e as familias, a AMPA, que sempre estivo aí, a Carlos, o conserxe, a administración, a administrativa tamén, que sempre estivo aí apoiando, dando ánimos, pero quería facer un reconhecemento especial. con 6 anos aquí, casi para cumplir os 7. Bueno, un mundo, sair dun pueblo pequeno, meternos nun autobús, non sei cuantos, porque non había, viñamos unhos encima dos outros, e non é como hoxe, que non ter o seu sitio, un cuidador, non sei que, bueno. Entonces, isto todo moita cousa é nova, pero para nos era enorme isto. Entonces, a mí fai ilusión, como alumna, como ex-alumna, logo pasei a época da miña filla, que vou estuve aquí toda, desde pequenina, ata eso. Estaba aquí, pero tivo que marchar, entonces, bueno. E logo fai moita ilusión que nos chamaron coa banda. A banda, creo que isto significa que se fixo bo labor neste cole, a maioría deles que son xente de aquí, están entendidos. E entón, nada, darle gracias a estes músicos por o esforzo que fan durante todo o curso, salen de aquí, salen de moitas actividades, e logo van a cambio, moitas horas de ensayo, gracias aos profesores que tamén están por aí, non todos, pero algún, Roberto, que é o noso director,